E a todas e graciñas como cada venres por asistir a esta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis importantes que aprobamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Hoxe aprobamos investimentos por un importe de máis de 2,2 millóns de euros para continuar mellorando a mobilidade na nosa provincia e sacando así adiante actuacións para renovar a rede viaria provincial e para o seu mantemento. Así aprobamos a adxudicación de obras de mellora en 4 estradas provinciais, ao seu paso polos concellos de Friol, de Outeiro de Rei, de Begonte, de Cospeito, de Lugo, de Guntín e de Paradela. Por unha banda, aprobamos o acondicionamento dun novo tramo do cinto comarcal, que é a LUP 1611, ao seu paso por Friol, Outeiro e Begonte, por un importe de algo máis de 700.000 euros, e estas obras afectarán o treito que vai dende o punto kilométrico 49 ao punto kilométrico 57. Teñen un prazo de execución de 3 meses e a empresa comprométese a telas rematadas en 5 semanas, co cual moi probablemente vexamos reducido este prazo obrigatorio de 3 meses. Os traballos van a consistir na limpeza de cunetas, na drenaxe, na pavimentación e na sinalización correspondente. A Deputación leva adicados xa 3,3 millóns de euros ao cinto comarcal de Lugo, dende que José Tomé Roca é presidente desta institución, o cal amosa o esforzo investidor enorme que se está facendo dende esta institución provincial para mellorar a conservación desta estrada. É importante lembrar que este cinto comarcal conta con 131 kilómetros de longitude, que polas súas características debería ser de titularidade autonómica da Xunta de Galicia, como xa temos reivindicado en moitas ocasións. En Cospeito, outros deses concellos afectados por estas melloras, aprobamos a adxudicación de obras de mellora na LUP 1702, que é a que vai dende a Feira do Monte a Fontefría polo Pino, cun investimento de preto de 92.500 euros. En concreto, nesta estrada imos a renovar o treito que vai dende o inicio da vía ata o quilómetro 1.365. Contamos con un prazo de execución de 2 meses e a empresa que vai a realizar os traballos comprometeuse a telas rematadas en 3 semanas unha vez que empecen. Polo tanto, novamente reducimos ese prazo obrigatorio no momento da execución. E hoxe tamén na Xunta de Goberno aprobamos a adxudicación de obras de mellora na estrada provincial que une Lugo con Guntín, que é a denominada LUP 2913, cun investimento de 192.000 euros. Estas tarefas afectan o treito que vai dende o quilómetro 4,3 ata o 8,2, é dicir, dende Coeses ata Terlama, e contemplan a limpeza de laterais e obras de drenaxe, así como a pavimentación con aglomerado en quente e tamén a sinalización. Neste caso, contamos con un prazo de execución de 2 semanas unha vez que comecen as obras. E o cuarto proxecto que vimos de adxudicar é para renovar unha estrada provincial ao seu paso polo termo municipal de Paradela. Trátase da LUP 4202, que é a que vai dende Pacios a Currelos por Aldosende, entre os puntos kilométricos 3,5 e o 5. É un investimento de 80.000 euros e os traballos consistirán na drenaxe, na pavimentación e na sinalización, con un plazo de execución dun mes. Como poden ver, obras importantes para o conxunto dos veciños e veciñas desta provincia, que ademais ven reducidos os prazos de execución para que a realización destas melloras incomode o menor tempo posible os veciños antes de verse beneficiados polo seu remate. E por outra banda, cambiando de asunto, aprobamos tamén a adxudicación por máis de 1,2 millóns de euros dos traballos de desbroce de estradas provinciais ao seu paso por 34 concellos, algo que é necesario tamén para a conservación e mantemento das vías provinciais. En concreto, na Xunta de Goberno aprobamos a adxudicación das tarefas de desbroce das zonas correspondentes con 11 lotes nese contrato, que son as que afectan aos concellos de Vicedo, de Viveiro, de Xove, de Ourol, de Barreiros, de Ribadeo, de Trabada, de Lourenzá, de Mondoñedo, de Abadín, de Cospeito, de Rábade, de Outeiro de Rei, de Guitiriz, de Begonte, de Baleira, de Baralla, de Láncara, de Becerreá, de As Nogais, de Cervantes,
de Pedrafita do Cebreiro, de Antas de Ulla, de Monterroso, de Portomarín, de Palas de Rei, do Páramo, de Paradela, de Sarria, de Bóveda, da Pobra de Brollón, de Monforte de Lemos, de Pantón e de Sober. E a duración do contrato é de 2 anos, con posibilidade de prorrogalo por un máis. Quero lembrar que este contrato para acometer os desbroces da rede viaria provincial está dotado con máis de 3 millóns de euros. Está dividido nun total de 24 lotes, dos que, como digo, hoxe xa adxudicamos 11 e hai un par de semanas adxudicamos outros 5 e nas vindeiras semanas xa quedarán adxudicados os restantes. En outra orde de asuntos, falamos de promoción do territorio e de turismo, porque na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos a convocatoria da 5ª edición dos premios á excelencia do turismo e da gastronomía da provincia de Lugo. Facémolo de novo con 3 categorías: o premio Lugo Cambia ao turismo lucense, o premio Turismo Sostible e o premio É para comer Lugo á gastronomía lucense. Estes galardóns, creados no seo do Consello Provincial de Turismo, son unha medida máis que promovemos para apoiar, para poñer en valor e para visibilizar o traballo e a calidade do sector turístico hosteleiro da nosa provincia. Poden presentarse persoas físicas ou xurídicas, institucións e entidades públicas ou privadas, asociacións e colectivos sen ánimo de lucro, tanto de ámbito local, autonómico, nacional ou internacional, que destaquen nalgunha desas 3 modalidades e que teñan repercusión positiva no turismo, na gastronomía a nivel provincial ou nunha zona específica da provincia. As candidaturas poderán presentarse a título individual ou por un terceiro co consentimento expreso do candidato ou candidata. O xurado estará composto polos representantes do Consello Provincial de Turismo, que, como nas edicións anteriores, nunha sesión extraordinaria, fallarán ata un máximo de 3 premios nas categorías Lugo Cambio ao Turismo Lucense e na categoría É para comer Lugo á gastronomía lucense e un único premio no caso da categoría de Turismo Sostible. A maiores, o xurado poderá propoñer ata un máximo de 3 accésits en total. Na valoración das candidaturas terase en conta a aportación da iniciativa de desenvolvemento turístico, a singularidade da proposta e a repercusión positiva sobre a imaxe da provincia. Os galardóns van a ser entregados o día 27 de setembro nun acto público e facémolo nesta data porque coincide co Día Mundial do Turismo e, como nas edicións anteriores, os agasallos consistirán nun diploma acreditativo que será en un agasallo que será unha peza de artesanía tradicional desta provincia. Está previsto que as bases desta 5ª edición do certame se publiquen xa nos vindeiros días no Boletín Oficial da provincia para que podan iniciarse as inscripcións dos candidatos. E cambiando de asunto novamente, tamén na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos un acordo co Concello de Guitiriz a través do que a Deputación aporta preto de 90.250 euros para realizar varias actuacións neste municipio chairego, un investimento que, por unha banda, servirá para acondicionar vías, camiños e pistas municipais nos núcleos de Labrada, San Salvador, Buriz, Villares, Soeixo, Caibanca e Paderna, ademais de mellorar a ponte sobre o rego do Porto Corgan-San Mateo na parroquia de Labrada. Así mesmo, contémplase realizar unha ampliación dos puntos de luz en varias redes do alumeado público e canalizar a liña de baixa tensión, así como adquirir un robot cortacéspede. E unha terceira liña de actuación que recolle este acordo consiste na promoción turística da localidade como vila termal. E continuando co turismo, na Xunta de Goberno quedou aprobada tamén hoxe a listaxe provisional das 80 entidades admitidas no programa Coñece a túa provincia. Foron 80 dos 222 colectivos que se incorporan á lista de agarda e son tan só 11 as propostas que temos para desestimar. Como podedes comprobar con estes números, queda claro que se recibiron máis de 310 solicitudes, o que dá unha boa mostra do éxito deste programa que impulsamos dende a Deputación. Puxémolo
en marcha no seu día para fomentar o turismo de proximidade na provincia de Lugo e favorecer o comercio e a hostelería, e mantémolo pola boa acollida que ten tanto pola xente que fai as viaxes como polo propio sector que se ve beneficiado directamente pola presencia destes viaxeiros nos seus negocios. E acordamos tamén nesta Xunta de Goberno a licitación dun contrato para o mantemento e reparación dos vehículos da Deputación con orzamento de 22.990 euros. Un contrato que terá duración dun ano con posibilidade de prorrogarse 2 anos máis e, ademais, deuselle o visto bo ao contrato para suministrar o gas natural nas dependencias da Deputación en base a un acordo coa Federación Española de Municipios e Provincias, axudicándoselle á empresa Gas Natural Comercializadora S.A. por case 109.000 euros para un ano. E xa para rematar, infórmovos de que quedou aprobado o último trámite administrativo para o pago de 5 subvencións por un importe conxunto de case 30.000 euros a outras tantas entidades da provincia, a 5 entidades asociativas da provincia, que resultaron beneficiarias do programa para a dotación e mellora de servizos comunitarios que se impulsa dende a Deputación de Lugo. Son a Comunidade de Monte San Julián de Gaibor, de Begonte, que recibe 6.000 euros para o arranxo dunha pista do Monte Veciñal, a Comunidade de Usuarios de Chao Villarín, de Cervantes, que recibe tamén 6.000 euros para a mellora da captación e reparación de abastecemento de auga, a Comunidade de Montes de Cumbraos, en Monterroso, que tamén percibe 6.000 euros para a mellora da captación e a reparación de abastecemento de auga, a Comunidade de Montes Sierra Mirandela, Paleira Arriba, Salvaranes e Caxigueira de Castro Verde, que tamén reciben 6.000 euros para o axardinamento e rehabilitación dun muro antigo na igrexa. E, por último, a Comunidade de Villauruz, da Pontenova, que recibe 5.699 euros para colocar un canalón e as súas baixantes, así como encintar as fachadas exteriores do local social. O obxectivo que perseguimos dende a Deputación de Lugo con este programa é apoiar os colectivos para que poidan acometer obras en servizos, en equipamentos, en infraestructuras que inciden no día a día dos veciños, tales como poden ser pistas, accesos, locais sociais, traídas de auga, fontes ou espacios públicos comunais, do que dá boa fe estas 5 resolucións que viñeron hoxe á Xunta de Goberno. E pola miña parte, nada máis. Quedo a vosa disposición, se necesitades algunha aclaración. Non? Moi ben, pois moitas gracias.